terra chá somente se, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. É para min unha honra participar nesta campaña do IESCHA sobre a figura, a obra, a mensaxe de Manuel María. Malia que, dende os meus tempos de bacharelato no Instituto Masculino de Lugo souben do bardo chairego a través do profesor Alonso Montero, circunstancias persoais e profesionais determinaron entre nós unha amizade serodia que non me impediu, sen embargo, comprobar a súa humanidade, a súa xenerosidade, o seu amor polo país, polo idioma e pola cultura de nós. A un servidor, neto de Cuco por vía paterna e un dos herdeiros do alcume, gustaríalle emular ao Suso Vaamonde e cantarvos o poema que o Manuel compuxo a esta ave, mais certamente habédesme agradecer que non o faga. É por iso que vou prestar a miña voz a unha persoa que infelizmente non pode utilizar a súa, mais que aló por 2005 deixou constancia escrita para un acto de IESCHA da súa visión do Manuel. Aínda que sexa eu, pois, quen lea algúns fragmentos do texto, a palabra é a do ilustre vilalbés e amigo de lei Bernardo García Cendán. Velaí. Eu non sei moito da vida de Manuel, pero xa que teño ocasión, hei facerlle a miña homenaxe. E para iso escollín o seu libro Terra Chá, porque a ese libriño téñolle moita lei. Aló polos principios dos 70, eu tiña escoitado o seu nome, o de Manuel María, pero nada máis. Non o cheguei coñecer en Galicia, funo coñecer en París. Unha vergoña, pero así é. Avisoume un murciano, nada menos, de que andaba por alí un poeta comprometido coa súa terra. El daba por suposto que me era coñecido, e non, só de nome, e fun velo. Descubrín, por tras do poeta, o home tenro e buscador de tenrura que ás veces non atopou, pero moitas outras veces si, abondosa. Cavilaba eu niso cando xa percibín a inminencia da súa partida aló no campo de Santa Isabel unha tardiña de verán. Pero volvamos a Francia. Creo que foi daquela, no inmenso París, cando me fixen co seu libro de pregos. E sentinme compracido na lectura. Despois, moito máis tarde, merquei A luz resucitada. E antes e despois, algún máis. Muiñeiro de Brétemas, claro. Pero aínda que non de adescreto, tardei moito en dar con esta obriña que me serve de pretexto para a miña homenaxe. Terra Chá. Lino, relino, e xa quedou para min coma libro de cabeceira. Manuel entrou na miña nómina de amigos, aínda que só o vira nunha ocasión. Eu aínda tiña moi vivo na memoria un dos meus grandes cantores poetas admirados, o belga Jacques Brel, aquel, sabedes, das sete grandes palabras, Le plat pays qui est le mien. E con esa melodía no espírito, como non me ían provocar os versos de Manuel, poesía pura que encetan o seu libro? A terra chá somente se un pobo aquí e outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soidá. Só faltaba a música dun Jacques Brel lugués. Pero digo mal, non faltaba. Aí estaba resoando nese versiño final. O resto é soedá. Silencio, soedá, caladiño, palabras constantes na alta poesía do Manuel, nos seus versos mellores. Aí está toda a música, no silencio anunciado e descritivo que se fai sonoridade recoñecida en quen coñece o descrito. Por veces, a música vén dun grilo, Como na súa cuarteta: cando o silencio é maneira de cousa que non se nombra, canta o grilo na lareira por entre medias da sombra. Mais non ten por que haber grilo, nin merlo, nin auga alborotada, porque nas palabras que non di, nas que non caben nun verso, no silencio evocado, a música escóitase, coma un óboe afastado, substituto en baixiño da gaita revoldeira. Nunha terra de chuvias coma a nosa, é ben doado escoitar un son profundo e vello en versos que din así: Cai a auga na chaira soio polo gusto de pegarlle na cara. A chaira sofre e cala. E no tempo da sementeira, dinos o poeta, a terra déixase abrir, muda e calada. Terra Chá, un libriño de poemas que se fan profunda grandeza lírica, música, xusto cando falan do silencio, da calma, da soedá. Escóitase o andante sostenuto dunha sinfonía cando Manuel fai pasar por diante de nós os ríos cheiregos cun paso tan lento e caladiño que aperta o corazón coa soedá. E nesa apertura están xa todos os temas da sinfonía cheirega. Tamén o Miño vai mudo. Mesmo cando murmura un segredo, sempre vai calado. Porque no cerne do noso panteísmo, o noso grande río é como un home e unha muller, todo xunto, criados na chaira. E Manuel xa nos deixou en testemuño, para constancia dos séculos, que ao home da Terra Chá non lle oi cantar, poida porque teña a alma mancada. Terra Chá, un libriño para aprender de memoria, de coiro a coiro, para sabermos a nosa xeografía. Non sei se os nenos cheiregos o cantan na escola. Supoño que non, pero deberíano facer, porque Manuel soubo poñer, ao carón das souturas líricas, outros versiños didácticos onde eleva á categoría de nobreza todos os nomes dos sinxelos lugares que anainan e arrodean as nosas vidas. Ben sabido é que, cando a nosa voz pronuncia as cousas, a realidade vaise facendo real. E viva! Xa llo dixo Manuel á Virxe da Saleta, unha santiña seica de pouca sona: Xa nomeei co teu nome todas as cousas que amei, co teu nome hei nomear canto na vida amarei. Eu son de Vilalba, da vila. Son dos que tanto traballo lle demos aos nosos pais para que deprenderamos a sermos urbanos, urbanitas. Eles falaban galego, pero a nós falábannos en castelán. Nunca nada soubemos dos traballos do campo, nin mesmo daqueles que viamos facer moi preto de nós. E quedamos analfabetos para ler aquilo que estabamos a ver sen o mirar. Analfabetos. Nós diciamos árbores cando Manuel pon en ringleira o salgueiro, o aveneiro, o castiñeiro e o bidueiro. Nós diciamos paxaros cando Manuel fala da laverca e do paspallás, da cotovía e do merlo. E nós, pobriños de nós, quedamos indiferentes, tristemente. Eu era da vila, e a min, coma a todos os meus amigos, fixéronme urbano. Quedei sen saber cando tocaba botar cada semente ou cando era tempo de colleita. Pero agora algo sei. Aprendeumo Manuel nuns dodecasílabos a reter para sempre. A esfenda e a de mouca é en febreiro. Bótanse as patacas en marzo raioleiro e seméntase tamén trigo marceiro. Hai aínda 2 ou 3 días, un compañeiro da capital compostelá, comendo grelos con ansia, saboreando a pracer, con graxiña nos beizos, preguntoume moi sinxel que tiñan que ver os grelos cos nabos. A min, respondinlle, fixéronme urbanita. E nunca souben moi ben a diferenza entre navizas, grelos e nabos. Ata que o aprendín do Manuel. Mantense a xente cos grelos, coas follas críase o gando, os carolos, hai que velos os porcos que están criando. Co meu agradecemento a Manuel, reivindico o seu libro para desfacer o mal feito. Volver a darnos algo da nosa alma chairega, sen renunciar ao que a vida moderna nos ten dado. Por que perder a riqueza daquela aura na que se agarraron as raiceiras? Por que non recuperar a riqueza das palabras que enxergaron o noso ser? Aínda que en Vilalba teñamos os grandes vendedores de calzado, aínda que usemos os zapatos da marca máis cara, digo eu, por que non habemos lembrar co noso Manuel, falando de Vilalba, que a gracia da bidueira atopou o seu destino, fíxose zoca chinela a preixa un pé feminino. Fíxose zoca chinela a bidueira lanzal, agora sobor da acera canta con voz musical. Reivindico o libro de Manuel como texto fecundo para aprendermos a ser da aldea os que, a forza de moito machucar, tivemos que aprender a ser urbanos. Ser da aldea non precisa renunciar a nada do que temos, senón agrandar o noso horizonte, integrando nel o que nos fixeron esquecer. Todos sabemos o que é unha idealización nacida dun amor exquisito. Pero nós, liberados de idealizacións abusivas, non temos por que renunciar a ese cachiño de aldea que levamos dentro. Ou si? E vou calando, no silencio sagrado da chá, onde todo é soedá, para reivindicala, poida que algo nostálxico, e meténdome na fondura do poeta, eu son chairego, e chairegos son os meus. Á miña terra puxéronlle outros traxes e andan agora poñéndolle outra alma. Foron desaparecendo camiños e paisaxes, e hasta os ríos perderon a súa calma. Para o meu agradecemento utilizo as mensuras con que el medía a chá. Ferrados de corazón, fanegas de alma. Palabra de Bernardo.